Señor alcalde en funcións, señoras e señores concelleiros, señor pregoeiro, autoridades e invitados, bos días a todos. Xa pasou un ano e a Semana Grande do Corpus Christi comeza hoxe polo seu principio máis senlleiro, o pregón que as anuncia o mundo, todo o mundo enteiro. Neste ano recóllese con letras de ouro un período de tempo que conmemoramos dun xeito especial, 1857-2007, século e medio, que marca unha inflexión, un antes e un despois, no sinal de identidade dunha festa con fonda relixiosidade e sentimento de xenerosidade de todo un pobo que quer manter as súas tradicións por riba de todo. Século XIX, ano de 1857. En la calle San Gregorio había extendidas en el suelo flores y hierbas aromáticas y más que se acostumbraba en la solemnidad del día. Deste xeito, recollíase por primeira vez hai 150 anos en letra impresa os adobíos de elementos vexetais nas rúas de Ponteareas para o paso da procesión do Santísimo. Non quer dicir que esta sexa a data do comezo da tradición das alfombras florais ponteareás. A voz popular sitúa a orixe nos veciños da Rúa de Abaixo ou Rúa Real e que dende ali foise estendendo a outras rúas onde os alfombreiros comenzan a utilizar serradura de madeira tinguida con anilinas de cores diversas mesturadas con fentos, pampullos, árnica, mirto ou fiuncho. Por entón, aparecen tamén os primeiros debuxos xeométricos e a partir de aí, o que cada mañanciña de Corpus abralla o mundo enteiro. As fermosísimas alfombras florais de Ponteareas, que tamén no ano 2007 volverán nacer nas rúas da vila grazas ao fervor e traballo de todos. Estamos na Semana Grande do Corpus e tamén este ano, estou segura, acontecerá o milagre das rúas bordadas con cores e dibuxos que semellan feitos por anxos do ceo. Para abrir a porta das festas senlleiras de Ponteareas, cédolle a palabra ao señor alcalde en funcións, don Salvador González Solla. Estimado Alfonso Quinteiro, compañeiros de Corporación Municipal, benqueridos alfombreiros, amigas e amigos. Ponteareas vive xa dende hai varias semanas unha experiencia que anualmente transforma a vida da nosa vila, que muda a normalidade das nosas existencias e nos vencella a todos na empresa común, ilusionante como poucas, de preparar os alfombrados florais que as boas xentes de Ponteareas confeccionan para celebrar a festividade do Corpus Christi e honrar o paso da procesión co Santísimo Corpo de Deus polas rúas e prazas da nosa vila. Unha tradición que nos identifica, na que todos os pontareáns nos sentimos representados, un costume que se dilata no tempo e que conforma na actualidade unha das manifestacións máis senlleiras do patrimonio cultural de Galicia, expresión dunha cultura popular que soubo con avelencia expresar a súa devoción eucarística recollendo antergas tradicións que nos transportan a épocas pretéritas. Neste ano cómprese 150 anos da primeira mención documental da existencia da decoración floral polas rúas da nosa vila. Concretamente, na costa de San Gregorio, os nosos veciños dende hai século e medio xa estendían flores e ervas aromáticas, como se acostumbra na festividade. Así, pois a nosa tradición alfombreira alóngase máis aló destes 150 anos patentizando a íntima relación que une permanentemente a Ponteareas coa festividade do Corpus Christi, testemuñada nas alfombras florais que con avelencia os nosos veciños confeccionan anualmente como expresión de arte e de fe. Unha festa pola súa antigüedade,
polo seu carácter de expresión dunha cultura e pola súa capacidade artística e de atracción turística, é merecente dunha declaración como festa de interés turístico internacional e así o ten solicitado unánimemente esta corporación municipal. Aínda que o traballo dos alfombreiros ten comenzado xa, ou incluso teríamos que preguntarnos se remata algunha vez, con este acto inauguramos os festexos da nosa festividade máis querida, o Corpus Christi. A lectura do pregón é o inicio dunha semana ateigada de traballo e de ledicia, de esforzo e de ilusión, onde os protagonistas son os centos de alfombreiros anónimos que ano tras ano traballan con entrega e adicación para convertir a realidade, a espléndida transformación que vive a nosa vida no día de Corpus. Este ano cábenos a honra de que teña aceptado realizar este pregón un pontareán excepcional, Alfonso Quinteiro. A súa humildade, a súa coñecida modestia ten provocado que moitos dos nosos veciños, sobre todo os de menos anos, non coñezan a personalidade deste prestixioso pontareán. Aínda que a presentadora fará unha semblanza da súa traxectoria, eu non podo deixar de suliñar a Alfonso Quinteiro como un exemplo sobranceiro da capacidade artística dos pontareáns. Nos difíciles anos da nosa posguerra, Alfonso, gracias a unha bolsa da Diputación Provincial de Pontevedra, perfeccionou a súa formación artística en Madrid, acadando magníficos resultados académicos e perfeccionando a súa capacidade como escultor ata converterse con tan poucos anos nun verdadeiro mestre. Exemplo deste talento de Alfonso Quinteiro son as esculturas de Bugallal e Soutullo que engalanan os xardíns da Casa do Concello e onde podemos comprobar a inmensa capacidade artística do noso veciño. Logo, as dificultades da vida, as responsabilidades familiares impediron que poidese continuar avanzando na súa vocación artística a que nunca renunciou e así agora, cando a súa xubilación teño permitido, recupera a súa dedicación artística cun excepcional resultado. E non só na escultura, senón que tamén na pintura. Resulta emocionante comprobar a intelixencia artística que Alfonso Quinteiro conserva con frescura e vivacidade. Pero o noso benquerido Alfonso Quinteiro ten traballado tamén como un veciño máis na confección dos nosos alfombrados florais, ás veces aportando os seus coñecementos na realización do deseño da súa rúa e sempre colaborando no desfolle do seu comercio na Praza Maior. A súa querencia por Pontareas e a súa acreditada devoción ao Santísimo atoparon neste labor unha canle de expresión. Hoxe, meus queridos amigos, con este acto cumprimos tamén unha débeda que as xentes de Pontareas, os veciños e veciñas deste municipio, tiñamos con Alfonso Quinteiro, pois coa súa designación como pregoeiro do Corpus, rendímoslle unha homenaxe ata agora non realizada. Gracias, Alfonso, por haber aceptado este convite do Concello de Pontareas e gracias, sobre todo, polo teu agarimo cara a Pontareas e as súas xentes. Pero tamén é obrigado hoxe expresar nunha nova ocasión, e nunca serán bastantes, o noso recoñecemento agradecido a todos os pontareáns, de todo xénero e condición, que ao longo destes días traballarán de arreo para acadar ese milagre anual que son as alfombras florais. Vos, queridos amigos alfombreiros, custodiades o cerne da nosa identidade, mantedes acesa esta ilusionante capacidade que ten Pontareas e as súas xentes e que garanten o desenvolvemento desta festa grande como é o Corpus Christi. Gracias a todos pola súa presencia neste acto e felices festas. Viva o Corpus de Pontareas, viva Pontareas. Moitísimas gracias. Como diría un home da música que todos coñecemos, Alfonso Quinteiro ten o corazón partío. E o tivo sempre,
porque, por unha banda, era a súa arte o que máis lle gustaba, pero pola outra, había que gañarse a vida, e a partir de aí quedou relegado un pouco a arte e pasou a ser pai de 13 fillos. Fervor e traballo son dúas das moitas calidades que adobían o noso pregoeiro deste ano. Ben querido por todos e que naceu con alma de artista hai 83 anos en Ponteareas, onde segue a traballar no seu estudo da Praza Maior. Escultor e pintor tardío, porque agora goza e disfruta collendo os pincéis, o lenzo e as cores. Escultor e pintor hiperrealista que deixa a súa herdanza ciselada nos fermosos bustos de Gabino Bugallal e Reveriano Soutullo, feitos en mármore e que flanquean a Casa do Concello, ou a súa primeira escultura, o ermitaño, doada aos fondos do Museo Municipal, ou a súa obra máis representativa, o conxunto escultórico dedicado ao Pai Salvado, erixido na cidade de Tui e que polas súas grandes dimensións foi feito nun obradoiro improvisado nos baixos do edificio que hoxe ocupa o Conservatorio e daquela escolas públicas. Cédolle, pois, sen máis, a palabra e pídolles para Alfonso Quinteiro Alonso, o pregoeiro do Corpus 2007, non só un aplauso, senón o aplauso máis agarimoso de todos. Señor alcalde de Ponteareas, señoras y señores concejales, amigas y amigos todos. Es de justicia iniciar esta intervención agradeciendo a los responsables de este ayuntamiento y especialmente a su alcalde la insistente invitación para realizar este pregón de las fiestas de Corpus Christi. Invitación que me fue imposible aceptar el pasado año a causa de mi operación de glaucoma, pero que ahora acepto con gran satisfacción. La llegada de la primavera nos anuncia a todos los pontereanos la inmediata proximidad de Corpus, una cita anual que todos los vecinos de Ponteareas llevamos sellada dentro de nuestro corazón, en nuestros sentimientos más profundos, nacemos y morimos sintiendo el Corpus Christi. Además, este año se cumplen al menos 150 años de celebración ininterrumpida de estas importantes fiestas declaradas de interés turístico nacional. Ya en 1857, los vecinos de la Cuesta de San Gregorio decoraban su calle con flores y hierbas aromáticas para el paso de la procesión con el Santísimo Sacramento. Fue el tesón, la creatividad de los pontereanos lo que ha permitido que esto suceda. Los organizadores, diseñadores, deshojadores, cuidadores del material y de todos los trabajos en general, en definitiva, las alfombristas, los que habéis hecho posible este milagro. La fiesta os pertenece, pues, a vosotros, los alfombristas. Vosotros sois aquí los principales protagonistas, los que sufrís con cada contratiempo y los que disfrutáis con el éxito del trabajo ya concluido. Todas las calles, por tradición, las venía diseñando el mismo personaje. La mía la realizaba don Ramón Gallego Prado, que por cierto lo hacía muy bien. Yo desde siempre he colaborado en mi calle, como tantos y otros vecinos, despojando con gran amor a Dios, al mismo tiempo que vendía una camisa, después de cenar o en cualquier momento libre, dando ideas, resolviendo algún problemilla y también perfilaba un poco cuando veía algún problemilla y también perfilaba un poco cuando veía que iban algo retrasados en dar fin a la obra.
Me consta que existen en torno a esta compleja labor grandes satisfacciones, pero también muchos padecimientos anecdóticos que después se cuentan en los portales para amenizar las interminables horas de trabajo, deshojando las flores y poniendo a punto los materiales necesarios. Para un pontereano, evocar esta fiesta es sobre todo aludir a tres aspectos que son considerablemente a ella en primer lugar, su belleza. Resulta ciertamente emocionante visitar en la mañana de Corpus cada una de las alfombras, comprobar el derroche de imaginación, creatividad, sensibilidad, armonía cromática y especialmente ese aroma de las plantas frescas, de los pétalos de flores que quedan en la memoria y trae a nuestra mente ese agradable recuerdo. En segundo lugar, el entusiasmo del trabajo colectivo que realizan los alfombristas, mayores, jóvenes y niños. Labor donde todos contribuyen y hay lugar para todos. También para los visitantes que acuden a ver la realización de las alfombras y comprobar por sí mismos cómo pueden participar en el proceso. Y eso es posiblemente de ahí, de donde tal vez proceda la propagación que ha tenido el Corpus pontereano en otros municipios gallegos, lo cual nos honra. Por último, la razón profunda que anima esta colosal obra colectiva de Corpus Christi pontereano es la devoción que hace siglos profesamos los vecinos de Pontereas por el Santísimo Sacramento, por el Cristo presente en la Eucaristía. Esta fe, esta dimensión trascendente de nuestro corpus es su más grande belleza, el ofrecer a Cristo revelación del amor de Dios, esta expresión de nuestra gratitud y homenaje. Este pontereano, ya entrado en años, poco más tiene que decir que enorgullecerse de un pueblo que ha sabido a lo largo de varios siglos conservar esta tradición de alfombrar nuestras calles, de lograr esta espléndida obra de arte que son nuestras alfombras. De ella nos hemos nutrido todos los que tenemos una inquietud artística. Nuestra fiesta de Corpus es una escuela de arte e inspiración, pero también una escuela de humanidad, de generosidad, de trabajo conjunto, de colaboración entre vecinos, que imprime carácter en todos los vecinos de Pontereas. Y por ello justamente nos sentimos orgullosos. Os doy ánimos para que no desfallezcáis en esta dura tarea que año tras año os obliga a responder, procurando que la última alfombra supere la anterior. Lo mismo que me ocurre a mí cuando pinto un cuadro. Este es el éxito logrado por los pontereanos a lo largo de su historia floral, espíritu de superación, con la gran ilusión de que quien va a pasar por encima es nada menos que nuestro Señor Jesucristo. Los mayores, transmitirle a las nuevas generaciones esta hermosa ilusión para que nuestro pueblo siga con justicia asociado a la villa de Corpus. Quiero reconocer también la mutua influencia que supone el intercambio con la villa de la Orotava, que considero enriquecedor en la confección de las alfombras de ambos pueblos. Este pregonero quiere acabar poniendo su voz a todos los pontereanos y a todos cuantos a lo largo de estas jornadas se acercarán a nuestra villa a compartir las celebraciones de Corpus y decir: gracias, alfombristas anónimos, vosotros sois el alma de esta fiesta. Reitero mi agradecimiento al alcalde y corporación municipal por el honor de invitarme a realizar este pregón y a todos ustedes gracias por su cariñosa presencia en este acto tan emocionante. Amigas y amigos pontereanos todos, felices fiestas del Corpus Christi 2007.
E vai rematar o acto precisamente coa entrega duns obsequios do Concello de Ponteareas o noso pregoeiro deste ano 2007. O plato para a lembranza do seu Concello é unha réplica do que é a Casa do Concello de Ponteareas. Noraboa, gracias e feliz corpus a todos.